Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe a quenda das madrugadas de Trevinca correspóndelle á nosa compañeira do grupo Nós, a xente do redor, Carmen Martínez Coello, que dende a capital do estado mantén a chama da nosa cultura. Hoxe Carmen regálanos no número 18 da nosa revista un delicioso artigo que nos achega a aquela xeración nós que nos mostraron o camiño para seguir a potenciar a nosa lingua. Hoxe comenzarei leendo os primeiros parágrafos deste traballo para que vos sigades ata o final disfrutando da mestría de Carmen. Nós, os galegos, ademais de ser depositarios do acervo da nosa terra, somos universais, como se de un anhelo interior empuxáranos a coñecer máis aló das fronteiras, co arroxo de salir a curar os nosos sufrimentos. Así partiron os nosos avós e asentáronse lonxe das súas querencias, agrupándose en auténticas colonias galegas onde reforzaron sentimentos que os mantiñan vivos e unidos á terra que deixaran sachada para sementar. Como dixo Castelao nunha conferencia, as raíces nosas son finitas como a fíos. O vicio da raza lévanos lonxe do lar, da terra mesma, que nos dona a forza, sen que en ningures atopemos acougo para as nosas tristuras. E cando cansos da loita non podemos ir adiante, sempre temos o camiño de volta que turra por nós cunha forza misteriosa. Moitos marcharon forzados por cuestións políticas e pola fame. El dinero de la compra de la tierra y de la libertad se buscó en la emigración. Otero Pedrayo, 1954. El comercio esconde también una franja y aureola de aventura y hasta de heroico arrojo. Otero Pedrayo, 1954. E sobrevivieron sin perder o ansia de regresar. Levaban a prendida da alba. Queridos amigos, continuade ca lectura deste delicioso artigo que non ten desperdicio algún. Grazas, Carmen.